1:09, continuamos en Más de Uno Ourense de Onda Cero, saudando neste instante o secretario provincial dos socialistas ourensáns e voceiro deste partido na Deputación, Álvaro Vila. Bos días. Hola, bom día, Paco. Levan vostedes ao pleno deste xoves dúas iniciativas para impulsar o deporte ourensán con infraestructuras de calidade e valores sólidos. Imos en primeiro lugar con esas infraestructuras. Cales consideran importantes para Ourense? Sí, nos levamos unha moción inicialmente onde estábamos a Deputación de Ourense ante a inacción que tiña o goberno do Concello de Ourense, gobernado neste caso, por tanto, por Democracia Ourensana co Partido Popular nestes últimos 6 anos, de insuficiencia de unhas instalacións deportivas acordes cos éxitos especialmente da gimnasia. É dicir, a gimnasia falle falta un pabillón multiusos con alta tecnificación. Bueno, este ano non se puso nada. Levamos esta moción ao Concello de Ourense, onde foi rexeitada, e agora levamos a Diputación para, en este caso, xa que o Concello de Ourense non quería asumir esa iniciativa, pois que asumise a Diputación, aunque despois en concordancia, tanto o caso de Galicia como o Concello de Ourense. Bueno, nas comisións, neste caso, o Concello de Ourense, neste caso, Democracia Orensana, manifestou, ahora sí, está disposto a levar esa iniciativa. Entonces consensuamos esta moción entre os distintos grupos políticos para que cesa o Concello de Ourense quen leve a iniciativa a hora de solicitar a colaboración das distintas institucións, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación, e poñer os terreos a disposición tamén do mesmo, ben sean propios ou ben sea en concordancia con algunha institución ou algunha administración, e impulsalo con un proxecto, digamos, un anteproxecto, e despois a levar a iniciativa. Entonces a moción está consensuada para, nese sentido, de dotar por fin, dunha vez por todas, o Concello de Ourense, pero tamén a provincia, neste caso, dunha instalación acorde cos éxitos que ao longo de todos estes anos nos deu a gimnasia e tamén outras especialidades que poden acometerse neste pabillón de alta cualificación. E cando falan vostedes na moción de valores sólidos, a que se refiren? Sí, bueno, vamos a ver, repetidamente vemos en distintas competicións, bueno, donde unha violencia cada vez máis alta no deporte, tanto agora, digamos, no propio estamento deportivo, na propia execución do deporte, como tamén nas bancadas a través dos pais e das afeccións. Entonces, nós o único que pedimos é que de la Deputación que doten de medios aos clubes deportivos para esa formación, ese poder formar en valores tanto a rapaces como público en xeral. E para eso necesita tamén unha formación, pero axeitada e non simplemente protocolaria como xa existe, digamos, na Xunta de Galicia. No fútbol o hai, pero simplemente se cubre unha ficha onde se pon, digamos, o nombre dunha persona que é a que vai tutelar eso, pero non ten unha formación específica para, digamos, formar aos rapaces nesa falta de violencia no deporte. Sosteñen vostedes, por outro lado, que algunhas das iniciativas que o presidente popular Luís Menor asume como propias no Ecuador do seu mandato son en realidade socialistas. Bueno, non só que temos a preguntas dos compañeiros que valores facíamos destes 2 anos. Bueno, nos poñemos en valor indudablemente que cando o Luís Menor, o presidente, fixo esta valoración fai uns días ante o medio de comunicación, pusese en valor iniciativas que foron impulsadas por o Partido Socialista. Estamos falando do transporte metropolitano, onde se conseguiu, digamos, unha mesa onde estamos todas as institucións para impulsalo definitivamente, xa houve 3 reunións. Estamos falando de Meixa, de dotar unhas instalacións, pero dotar tamén dunha programación anual desestacionalizada, que non só dependese da neve, tamén para a Meixa, que xa debe ser deficitaria. Estamos a falar tamén da cofinanciación dos conservatorios de música. Estamos a falar tamén dun plan de vivenda que se pon este ano, tamén impulsado polo Partido Socialista, para a merca e para a rehabilitación de vivenda, e como non, estamos a falar do plan Cooperou, que, bueno, que se rematou con máis de 30 anos de desleixo financiero para os concellos, e agora temos unha financiación xusta e equilibrada para todos os concellos da provincia e non como antes de forma arbitraria. Ese seixo se puso encima da mesa o presidente da Diputación. Bueno, nós tamén fundamentalmente temos que reivindicar que estamos na política para aportar
a pesar de estar na oposición, bueno, seguiremos nesa línea de seguir levando iniciativas e impulsando iniciativas boas para a provincia. Consiguen vostedes ao longo destes 2 anos pactar, negociar, chegar a acordos co Partido Popular. Por que creen que Partido Socialista e Partido Popular non se entenden da mesma maneira no Concello de Ourense? Bueno, non será por falta de voluntad nosa. Indudablemente o Partido Popular fixo unha lectura, eu creo que equivocada, ante rumores intencionados por parte do alcalde de Ourense, bueno, eles levan 6 anos gobernando xuntamente no Concello de Ourense, tanto o Partido Popular como a Democracia Orensana, con uns altos e baixos, pero gobernando entre os dous, e cando recentemente se aproban os orzamentos en Ourense, é porque o Partido Popular está asumindo as políticas de Democracia Orensana, tanto a nivel medioambiental, tanto a nivel cultural, tanto a nivel deportivo, tanto a nivel infraestructuras e por suposto, a nivel económico, a nivel social. Entonces, bueno, oye, eles entenderonse, co Partido Socialista non hubo ese entendemento, e non sei se no futuro habrá ou non habrá, pero neste caso, eles levan 6 anos gobernando e, bueno, de momento parece que vai seguir así. Voltemos ao pleno do Concello, perdón, ao pleno da Deputación de Ourense, no que presentan renuncia dous deputados socialistas, Elvira Lama e Aurentino Alonso. Podemos coñecer os motivos? Sí, no, o motivo é simplemente se estaba programado ao principio de mandato, acordos que habían chegado, digamos, a antiga dirección provincial, neste caso eu tamén formaba parte da dirección provincial, pero acordo, digamos, deste relevo pasado 2 anos de mandato. É un relevo natural que se facía sin máis causas que esas de organización política do partido. Quenes sustituirán a Elvira Lama e a Aurentino Alonso? Pois Elvira Lama vai sustituir o Xosé Carlos Valcarce, que é o alcalde de Barbadás, e Aurentino vai sustituir Xere Sade, que é teniente alcalde en Villamartín de Valdeorras. Me gustaría unhas palabras de recoñecemento polo labor de ambos, Elvira Lama e Aurentino Alonso, na Corporación Provincial. Por suposto, aparte que os vamos a votar muchísimo menos por o bo traballo que levan facendo nestes anos. Elvira leva máis anos que Aurentino, pero os dous fixeron unha labor encomiable na Deputación, unha labor salientable, unha labor moi metódica, cando preparaban, digamos, as distintas mocións, distintas iniciativas, sempre de forma moi sistemática, moi metódica, e realmente vamos a votar menos. Pero, bueno, con circunstancias políticas que pasan, daríamos a benvida aos as dúas personas que entran, pero sí é verdad que tanto por parte de Elvira como por parte de Aurentino os votaremos moito de menos no Grupo Provincial Socialista. Bueno, e como se ve dende a Deputación e dende o propio Partido Socialista o acordo entre Partido Popular e Democracia Orensana para aprobar os orzamentos municipais? Sí, como decía anteriormente, vamos é a constatación dun feito. De forma máis informal, viñen gobernando estes últimos 6 anos no Concello de Ourense, apoiando as iniciativas que o Partido de Democracia Orensana presentaba, e agora o que viñamos pedindo, desde que entrei na Deputación, que formalizasen unha vez por todas ese pacto, formalizasen e dotasen o Concello de Ourense dos orzamentos necesarios. Ben certo é que no momento que faz isto, que é a lei máis importante que ten unha administración, que son os orzamentos, neste caso o Partido Popular asume a idea de cidade que ten Democracia Orensana. Entonces, bueno, só lle pido que a partir de agora empecen a traballar conjuntamente, incluso que o Partido Popular entre no goberno que están deseando ou que están negociando, que entre unha vez por todas no goberno do Concello de Ourense, e que, bueno, non deixen engañar a ciudadanía, e que gobernen, e que o fagan por Ourense, porque desbloqueen estes grandes eixos que ten a cidade sin desarrollar, como o termalismo, como é o PSOU, como son as distintas adjudicacións que están en precario, unha vez por todas, despois de 6 anos que empeza a funcionar Ourense e a cidade de Ourense. O Partido Popular fala de negociación, transparencia e responsabilidade, pero o que tampouco queremos pasar por alto é que o líder de Democracia Ourensana non para de facer desplantes. O Partido Popular en Ourense, a Xunta de Galicia máis particularmente, caso da Praza de Abastos, das Termas do Muiño. Sí, eu creo que eso debería ser parte tamén incluso da negociación, é dicir, tú non podes aprobar simplemente unhos orzamentos e deixar todo isto que tú acabas de comentar, a vez, a Praza de Abastos clama al cielo, o das Termas exactamente igual, e bueno, será algo que teña que aclarar entre eles, e realmente
si eles son socios de gobernabilidade, pois tendrán que poñer en valor tamén esa sociedade e tendrán que arranxar estas situacións, pero o que non pode é de recibo é que a cidade de Ourense siga que a Plaza de Abastos, que é un referente en todas as cidades. Cando tú vas a un mercado de abastos, é un referente prácticamente en todas as cidades, e aí que estamos de espaldas a elas. Cando falamos das termas, que bueno, que vamos a comentar de como están as termas ou termalismo, falamos de termalismo de Ourense, pero nos falta temos unha IVA en infraestructuras terrible na provincia de Ourense. Entonces, oye, pues unha vez que formalizan o co-goberno, pois indudablemente isto tenido que arranxar entre eles. E como a última vez lle preguntei polo sentimento socialista en relación co caso Koldo Ábalos Cerdán, non me resisto a preguntarlle, para finalizar, como ven os socialistas ourensáns o caso Montoro, un respiro ou un caso de extrema gravidade? Vamos a ver, o caso é extrema gravidade, pero en ningún momento é un respiro, digamos, para a situación que nos sucedeu ao Partido Socialista, no caso de Cerdán e Ábalos. Eu estuve no Comité Federal, idealmente todos nos laiamos da situación a caída, pero a partir de aí, creo que o partido, o único que lle pido ao meu partido é que responda como respondeu, é dicir, corrupción cero no momento que se detecte, digamos, un caso de prácticas irregulares por parte de algún compañeiro fuera do partido, indudablemente, e colaboración totalmente ca xustiza. Non son casos comparables, pero no que respecta ao Partido Socialista, eu doume por satisfecho como actuou o Partido Popular pois tendrá que mirárselo e a saber, é dicir, é unha corrupción estrutural, digamos, no partido que tendrán que eles resolver. En todo caso, o que refere ao Partido Socialista, eu doume por satisfecho de como reaccionou o partido do minuto 1 en colaboración ca xustiza e desvinculándose e apartando os compañeiros de toda actividade política e toda a responsabilidade política. Por certo, no seu concello en Trasmiras chegan os turistas, chegan os emigrantes... Tabodela. Chegan os emigrantes, os turistas... Sí, no Brao sempre temos esa presión dos inmigrantes, benvidos os inmigrantes, indudablemente, que están ao longo do ano fora do concello, pero sí, se nota, ben recibidos, bueno, caras que levas tempo sin ver, encantado de estar con eles por aquí e recibirlos como ben merecen. E hai algunha programación especial, algunha actividade especial pensando... Sí, nos todos os anos, o sea, desde que empezamos no mandato fai 6 anos en Tabodela, temos a Semana Cultural, que é a última semana de agosto, donde temos de lunes a domingo toda a semana actividades lúdico-culturales todas as tardes noites. Tamén temos o rally da subida a Tabadela, tamén temos o campamento de verán e tamén temos, por suposto, os xoves culturales, que todos os xoves tamén temos actuacións e distintas actividades a nivel cultural. Sí, nos funcionan ben, a xente está moi contenta e seguiremos impulsando estas actividades culturales, sí. No personal, entón, para cando as vacacións? Para despois do Bravo. No verán é moi difícil cos alcaldes, ou por menos nos concellos, bueno, ou por menos no meu caso, que podamos que haya vacacións, é dicir, o verán hai moitísimas actividades, ven a xente de afora, temos que estar encima, máis alá de algún día soto que te escapas, pero sí, a vacacións os colleremos a principios de setembro ou a principios de outubro, non sei todavía, pero bueno, nos escaparemos unos días, sí. Álvaro Vila, secretario provincial socialista, voceiro deste partido na Deputación e alcalde de Taboadela, gracias por atender esta chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Pues moitas gracias, un saludo, Paco. 1:23 minutos e continuamos máis de uno en Onda Cero.